Esta mañá presentábase no Concello unha nova edición da Escola de Tecnificación que vai poñer en marcha o Real Club Deportivo da Coruña, en colaboración coa Escola Municipal de Fútbol. Está destinada a rapaces e rapazas de toda a comarca entre os 6 e os 14 anos, que desexen complementar os adestramentos e a súa formación futbolística de forma individual e personalizada. Esta actividade abrimos o ano pasado por primeira vez en moitos puntos de Galicia. Boiro foi unha aposta que tivemos xa dende a primeira edición por establecer unha das nosas escolas de tecnificación aquí no Concello de Boiro, e a resposta foi moi boa, non? Pese á dificultade da pandemia, do COVID, tuvimos moitísimos nenos e nenas, máis de 20 rapaces que estiveron adestrando cos nosos adestradores. A actividade dará comezo en outubro e prolongarase toda a tempada. As inscricións para participar xa están abertas, polo que dende a Escola Municipal de Fútbol fan un chamamento a participar nela. Esperar que volvamos a tener el éxito que tuvo el año pasado el campus, animar a los niños tanto de la escuela como de la comarca que no estén en la escuela con nosotros, pues que se animen a practicar esta tecnificación que viene muy bien para los niños. Es una tecnificación individual, pero al final viene muy bien para cuando jueguen en sus equipos en el plan grupal. Dende o Concello destacaron tamén a importancia de acoller unha iniciativa deste tipo, que busca mellorar o deporte base. Nenos desde o Concello, pois, o que queremos é potenciar aínda máis, si cabe, pois, o deporte do fútbol, que é tan universal, tan practicado, pero queremos, pois eso, reforzalo da man que mellor, que da man de profesionales do Real Club Deportivo da Coruña. O sei que para nós é un auténtico placer, Pablo, unha vez máis colaborar, e o seguiremos facendo, repito, pois con todo o deporte, en xeral e co fútbol en particular. As prazas son limitadas para garantir así os protocolos e as medidas anti-COVID. Para máis información e inscricións, os interesados poden dirixirse á web www.escolarcdeportivo.es.